Xuño pecha o seu mes co comezo das rebaixas. Nesta xornada comezaron as rebaixas de verán. Dende a Federación Provincial de Comercio estiman que na provincia se gasta un total de 52,5 millóns de euros. Deles, 7 millóns corresponden á comarca de Pontevedra e 5,5 a dos Salnés. Son días fortes pro comercio onde a xente o que máis busca é roupa e calzado. Pantalóns, camisas, non sei. Roupa en xeral, non? Sí. Pois roupa en plan camisetas e así para diario, sobre todo pos nenos, aproveitar así algunhas ofertas para cando empezan o cole, pois xa estar surtidos de camisetas e pantalóns e así. Pois algo que me faga falta, si non compro. Camisetas y pantalones y así, no mucho más. Roupa en xeral, Sí. non? Pues unos zapatos. Yo camisas para verano. Aínda que os descontos non son moi elevados, en moitas ocasións sempre se pica en algo. Como están os descontos? Bueno, máis ou menos, non é unha cousa para tirar foguetes. Nada, poca cosa de momento, pero bueno, algo mejor que ayer sí que está, con lo cual hay que aprovechar. Pero xa vin algúns carteles onte anunciando pois de rebaixas ata o 50%, eu creo que bueno, que paga a pena pasarse por Pontevedra. E a hora de levar programadas as compras, hai nos que levan os deberes feitos dende a casa e outros que se deixan levar pola improvisación. Eu vou a botar un ollo e se vexo que podo picar, pico. Se non, pois para casa sen nada. He improvisado todo. Sí, nosotros veníamos ya buscando un par de cosas planificadas, sí. Eu, en principio, o que fago é boto un ollo e compro principal o que me fai falta, o que me urxe. Pero despois espero ao final de todo, se hai algunha ganga ou así, pois sí que acollo. Eu non, eu non. Imos a botar un ollo que o guste, non? Sí, o que me guste compro se podo, senón non. En canto ao orzamento, hai nos que se marcan un tope e outros que van a ver o que atopan. No, sí, tenemos un presupuesto limitado, no podemos gastar todo lo que queramos, no. Iso sempre depende das ofertas que haxa. O gasto a veces non se pode controlar. Eu sí, eu polo menos sé. Teño aqueles cartos e entonces distribuyo. Sí, la gente joven no tiene mucho dinero hoy en día. Paso de gastar moito, como moito 10 euros por prenda. Ata comezos do mes de setembro haberá descontos nas tendas. Dende a Federación Provincial de Comercio agardan que nestas rebaixas de verán aumente un 5% o gasto. Para isto axudará o tempo seco que se prevé volva dende mañá a provincia.